Eu son Laura Mateo, son xornalista, son de Madrid, pero levo case 2 anos vivindo aquí na cidade da Coruña. Ademais escribo poesía, fago escalada, paso moito tempo aí fora camiñando polo monte e sobre todo adícome a escribir. Eu estou desenvolvendo un poemario en lingua galega que trata sobre a búsqueda da pertenza e a identidade. Porque para min vivir aquí na Galiza e aprender galego está a mudalo todo. Quero explorar como esta vivencia, esta viaxe que estou a facer está producindo pois moitos cambios en min mesma e tamén nas persoas que están ao meu redor. O poemario pois versa sobre estes temas e tamén sobre todo o que xurde cando fas un cambio vital como este. As residencias artísticas Mariñán son unha oportunidade para crear e para ter todo o espazo e o tempo para esa creación. Son importantes porque cos ritmos que temos na vida habitualmente as persoas creadoras non temos tempo moitas veces para pensar e para realmente adicarnos a crear. Entón, basicamente un espazo para poder dispor de todo ese tempo para adicarlo á creación. A disponibilidade de pasear e camiñar polos xardíns do Pazo é unha maravilla. Para min está a ser como moi interesante todo o espazo mental que se abre cando de súpeto atopas silencio. Non están todos os estímulos da vida diaria, as redes sociais, as exixencias do traballo, que realmente estamos adicando moitas horas ao traballo, pasamos moitas horas poñendo aí moito esforzo mental e físico, e aquí como que se abre un espazo maravilloso para poder explorar e, no meu caso, escribir. Eu descubrí na convocatoria nos medios de comunicación e únicamente había que acceder á plataforma que ten na web a Deputación da Coruña e aplicar cunha solicitude na que ti explicas un pouco cal é o teu proxecto e que queres desenvolver aquí. Teñen que ser proxectos que estean en lingua galega e que teñan como unha conexión con Galiza. E así xa o xurado despois pode analizar as propostas e dar a súa valoración.